As fins de semana de xullo e agosto os coches non poderán circular pola rúa Isabel II en pleno centro de Cambados. Así o vén de decidir o Concello. Cerrar o tráfico á rúa Isabel II durante os días de fin de semana e festivos. É dicir, dende o venres ás 8 da tarde ata o luns ás 9 da mañá e a maiores días festivos. E recientemente, esta semana, pois acabamos de instalar a sinalética que indica esta nova reordenación do tráfico. Segundo José Ramón Abal, esta medida foi consensuada cos hostaleiros da zona. Incluso foron eles os que deron o paso de solicitar ao goberno local esta limitación á circulación, un xeito de garantir a seguridade viaria neste entorno do casco urbano. Vamos a ir pouco a pouco, máis eles o que nos pedían máis concretamente en aquelas firmas que habían recollido en torno a 300 firmas era unha peatonalización progresiva. E vai estar en vigor, pois eso, xullo e agosto, e vamos a analizar como funciona, bueno, e en función dos resultados, pois cando chega o mes de setembro se valorará si continuamos coa mesma reordenación, é dicir, cerrado o tráfico en fin de semana. Esta reordenación súmase a outras xa postas en marcha polo Concello nesta legislatura. Unha que entrará en vigor o vindeiro 29 de xuño será a peonalización da praza de Fefiñanza do seu entorno durante os meses de verán. José Ramón Abal confía na aceptación, aínda que dende a Asociación de Comerciantes Zona Centro xa expresaron a súa oposición. Todo o mundo entende que é un tema de seguridade e ese realmente é o motivo que desencadena eso. E aí sí que, bueno, pois que en todo o mundo entenda que é un motivo de seguridade, pois iso genera máis consenso, evidentemente. E os que están en contra, eu estou convencido de que cando acabe agosto, pois van a valoralo positivamente e a partir de aí, pois tomarán as medidas que se tomen, non? Os comerciantes explicaron que solicitarán un encontro con Abal Varela para abordar esta medida, unha petición que, segundo o propio edil, aínda non se rexistrou no Concello.